As investigacións dos técnicos da Axencia Galega de Infraestruturas da Xunta de Galicia comezan a sacar as primeiras conclusións sobre os danos estruturais sufridos na ponte de Santa Marta, en Vilanova. Segundo as análises realizadas, os expertos apuntan a corrosión e oxidación de varias péndolas pola súa base, preto da conexión co taboleiro da ponte como causas do fallo estrutural. Estes fallos provocaron que cedese parte da estrada, sen chegar a derrubarse ningunha parte da ponte. A pesar destes danos, os traballos topográficos realizados polos técnicos da Axencia Galega de Infraestruturas sinalan que a ponte se mantén estable. Con estas análises, a semana que ven a Axencia Galega xunto con Augas de Galicia comezarán os traballos para apuntalar a ponte na zona na que sufriu os danos. Como se ven nas imaxes, as obras estarán encamiñadas a apear o viaduto nesa marxe augas abaixo, empregando unhas puntas especiais que se apoiarán nas rochas do río Umia. Estes traballos serán previos á rehabilitación da estrutura que se realizará próximamente. Aínda que o apuntalamento comeza a vindeira semana, aínda non hai data para que comece a rehabilitación, xa que para iso é necesario que os técnicos da Axencia Galega de Infraestruturas rematen de facer a avaliación en profundidade da ponte. Polo momento, o viaduto de Santa Marta en Pontarnelas, polo que circulan máis de 3.000 vehículos ao día, continuará pechado ao tráfico. A ruta alternativa transcorre próxima a esta estrada e o tempo de diferencia que leva a percorrela é escaso. O curioso desta ruta é que marcha por riba dunha ponte romana que ten máis de 700 anos de historia e que se atopa en bo estado, a diferencia da ponte de Santa Marta que foi construída hai tan só 16 anos.